Bueno, insistir no uso da mascarilla no interior, eh, nos centros de traballo, eh, por suposto, eh, en todos os locais, eh, hai que insistir que a mascarilla hai que levarla sempre posta, e eh, só eh, pode quitarse no momento de eh, inserir alimentos ou de beber. Isto creo que temos que insistir, lo repito, no ámbito da hostelería especialmente, Estamos acostumbrados a ver imaxes de, de persoas que están pues, eh, comendo, pero que xa despois de ter inserido alimento siguen coa mascarilla sin poñer. Hai que insistir que sempre, pero en particular con esta variante, a mascarilla solamente se debe quitar para comer ou beber. E tamén eh, nos centros de traballo onde non se come nin se bebe habitualmente, pois hai que levar a mascarilla de xeito permanente. Tamén, por suposto, no exterior, tal como queda recollido na, na normativa eh, publicada a semana pasada, e, eh, polo tanto, insistir nese uso convinte, eh, nunca eh, deixou de, de recomendarse, e eh, temos que seguir insistindo estes días especialmente, no uso da mascarilla, tanto en interior como en exterior. Ademais, desa medida, tamén, eh, a outra medida a adoptar é o peche da hostelería e a restauración, a partir das eh, 12 horas da noite, as, as 0 horas eh, da madrugada, todos os días, nese período do 30 ao 18 de xaneiro, excepto os benres e os sábados, donde ese peche sería a unha da mañan. Tamén, nese contexto de peche, eh, limitar o horario do ocio nocturno nese período, repito, do, da noite do 30 ao 31 ata o 18 de xaneiro, o peche do ocio nocturno ás dúas horas e, a continuación, establecerase, previo, previa petición ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, un toque que nos chamamos de non queda, é dicir, non é posible quedar con ninguén a partir das dúas da mañan, entre as dúas da mañan e as 6 da mañan. Só se pode transitar eh, pola rúa ou por calquera entorno ou persoas que vayan solas ou, como moito, con persoas da mesma unidade familiar. Esta medida xa xa tivemos en marcha hai meses, eh, bueno, buscando precisamente que rematado o horario do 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 ocio nocturno ás 2 da mañá neste caso, non se produzcan concentracións nas ruas e que as persoas eh podan moverse para volver aos seus domicilios, pero nunca para para facer este tipo de encontros. Outra medida que tamén se adopta é a extensión do, Zorti, do certificado COVID a todo horario, no caso da hostelería. Saben vostedes que o tiñamos a partir das 21 horas, nun contexto naquel momento de, de proporcionalidade e de ir por si, progresivamente incrementándose o uso. Bueno, pois pues ahora esténdese, como decimos, ao todo día. Eh, queremos destacar eh, especialmente a importancia eh, do uso do certificado neste contexto. Falábamos antes do, do problema dos non vacinados. Temos que seguir eh, animando os que non se vacinaron a facelo, e o uso do certificado ten, entre outras medidas, esa, esa, esa función. E insistir, neste caso, o sector da hostelería e todos os sectores onde está obligado a, a existencia do certificado, que, por favor, o, o pidan.